Bo día a todos e a todas. Vamos dar comenzo a este pleno extraordinario do Concello de Fene de 26 de xuño de 2023 con dous puntos na orde do día. O punto primeiro, o sorteo das mesas electorais con motivo das eleccións ao Congreso dos Deputados e ao Senado do 23 de xullo de 2023.
xa está todo no correo de todos, todo o sorteo das mesas. Vale. Poñemos 10, se sortearon 10 suplentes por cada posto. 10 suplentes. Hasta 10 máis, aparte. Dos titulares, 10 máis. 10 suplentes. Sí, pero... Esperemos que cheguen. Bueno. Bueno, pois, rematada o sorteo, pasamos ao punto número 2, que a aprobación se procede da proposta da Alcaldía de desestimación do recurso de reposición presentado por Samaín Servicios á Comunidade S.A. Tengo unha rectificación. No, sí, perdón. Previa rectificación da súa inclusión na orden do día, a aprobación se procede da proposta da Alcaldía de desestimación do recurso de reposición presentado por Samaín Servicios á Comunidade S.A. fronte ao acordo plenario do 22 de maio de 2023 de aprobación da segunda prórroga do contrato de servicio de axuda no fogar. Bueno, aquí en este caso tiñamos aprobado no mes de maio, no pleno de maio, unha segunda prórroga a este contrato, que a primeira prórroga vencería o 30 do 6 deste mes, e para evitar que nos quedarnos un tempo sin contrato ningún, porque os remataron o que foi o novo prego e a presentación de oferta rematou estes días. Entón, para evitar que en estes medios quedáramos sin servicio, en teoría, pois o que se fixo foi notificarlle a empresa esta prórroga. A prórroga aprobada en maio, a empresa presentou alegacións en base ao que estimou conveniente, e o que facemos hoxe é desestimar ese recurso en base a toda unha serie de condicións que aparecen aquí no análisis do recurso que fai o Servicio Xurídico do Concello. Entón, o que traemos a este pleno é precisamente desestimar este recurso de reposición. Non sei se hai alguna intervención. Bueno, sí, perdón. A rectificación consistía en... Vou ter que seguir o orden do día porque non ten comisión informativa. Vale, correcto. En principio, temos que ratificar a inclusión porque non haber comisións informativas ten que ser ratificado porque está sin pasar pola comisión informativa. Entonces, en votos a favor desta inclusión? Vale. Pois, entón, algunha palabra polo tema do recurso? Partido Popular? Partido Socialista? Esquerda Unida, Grupo Mixto, BNG? Nada. Entón, pasamos a votación. Votos a favor? En contra? Abstencións? 6. Apróbase por maioría. Damos xa por rematado este pleno. Moitas gracias a todos e a todas.